Agradecer en nome da agrupación teatral Furafollas ao Cinemas Girona a Talante, a distribuidora, por contar con nós para esta presentación. Agradecer a Miguel Anxo unha vez máis que vai estar aquí con nós. Agradecervos a todos vos por estar aquí hoxe. Agora vamos ter un pequeno coloquio cineforum con el, que nos pode asesorar moi ben. Agradecer tamén da miña parte persoal, especialmente a Furafollas Agrupación Teatral, aos compañeiros, a Anxo aquí presente, por contar especificamente comigo unha vez máis. Para min é un placer moi grande e unha grande honra estar aquí co cinema galego, co primeiro filme de Castelao, no nome de Castelao, e de parte de Furafollas aquí, así que de verdade grazas de todo o corazón, de todo o corazón. Ben, Castelao, antes non dixemos, bueno, un nome que, como decimos en Galicia, non necesita presentación, a que non sexa galego, o pai do nacionalismo galego tal e como se pode entender hoxe, o pai do autogoberno galego, médico, como el vendí por amor ao seu pai, pero non exerce por amor á humanidade, escritor en todas as disciplinas, basicamente, artista gráfico, home do Renacemento, en todos os aspectos político, pai do primeiro Estatuto de Autonomía galego, é un longo, etcétera, pai da xeración das Irmandades da Fala, da xeración Nós, un longo, etcétera, que non me vou explayar. Miguel Anxo, estás aí sentado, gustaríame que estuvieras aquí con nós. Coido con millor, vais, corríxeme se dixen algo fora de sitio, se algo que queres comentar. Moi ben. Si a xente quererá preguntar antes que acaparar nada, ao mellor podemos, non sei se queres decir algo en especial, abrimos un turno de palabra. Vale, moi ben. Vou dicir só tres claves para as persoas que non están moi achegadas á figura de Castelao. Creo que o resumo é moi bo, é un símbolo de Galicia, está no panteón de Galicia, é a grande figura intelectual de Galicia. Primeiro, o problema de Alfonso e de Daniel. A familia ia chamar Daniel, pero por imposición do crego da Iglesia, que era moi monárquico, pois ponlle o nome do rei e usa o nome de Alfonso. O nome correcto dele é Daniel, pero iso encontrades o xogo dos dous nomes. Segundo, Castelao estaba moi enamorado dunha rapaza da Estrada que se chamaba Eva. Pero resulta que esa Eva tiña unha irmá que se chamaba Emma, e Emma estaba casada, quedou preñada, e no parto morreu. Entón quedou o viúvo co meniño nos brazos. Entón na familia de Virxinia colleron a Eva, quitaron a Castelao e pasaron ao viúvo, polo cual o viúvo é atendido e casa coa moza que era de Castelao. É o que en Galicia se chama sororato. É moi común en Galicia cando un home queda viúvo e ten unha irmán solteira que lle pasen a irmán. Pasoulle a Castelao, pasoulle a Losada Dieguez. Esa é a razón de que Castelao acabe con Virxinia, porque é a única irmán das que quedaba viúva. Ao mesmo tempo, e insinúase moi ben, el tiña unha rapaza que era de Rianxo, que vivía cerca da súa casa, na rúa de abaixo que se chama, que era irmán dun intelectual que se chamaba Eduardo Dieste ou Rafael Dieste, que eran varios irmáns. Esa irmán chamábase Olegarita Dieste. Olegaria era unha rapaza moi culta, que escribía, ten traducido algunhas cousas desde o catalán, porque tiña un irmán que traballaba en Barcelona nunha imprenta, era unha rapaza que tocaba o piano, e cando... pianista. Pois esta rapaza, Olegarita, cando ten lugar o que en Galicia se chaman as admonicións é cando unha persoa vai casar, 15 días nas igrexas respectivas del e dela hai que anunciar que vai casar, sobre todo para evitar a bigamia, non? Había moitas persoas que podían estar casados ou que podían vir da emigración a ter outro matrimonio, entón anunciábase na igrexa que ia casar. Entón, na terra de Virxinia anunzouse na Estrada que ia casar, e non houve ninguna observación durante eses 15 días, pero no caso de Rianxo, cando chegou o caso de anunciar o casamento de Castelao, Olegarita estaba na igrexa, estaba escoitando as admonicións, e Olegarita levantouse da igrexa, foi para a casa, encontrouse cos pais na porta e díxolles: para Olegarita acabouse o mundo. E Olegarita encerrouse no cuarto e nunca máis saleu do cuarto da habitación. Non é que non saíra da casa,
nunca saiu do cuarto. Despois fixos unha novela sobre ese tema que a fixo Elena Quiroga, que se chama Enferma, pero esa devoción que tuvo por Castelao. Unha observación xa final para darvos xogo a vos. Perdón, podo che preguntar, porque che quería preguntar por esa muller. Non, pero despois contaste, vale. porque quero darlle ese dato. Outro dato é a de medicina. Castelao, aí hai unha trampa literaria permitida, que é que Castelao busca a desculpa de que lle escriba o gobernador para ir servir a Rianxo, a xente de Rianxo. Pero vai só, non vai coa muller, nin vai co neno, porque era moi perigosa e non quería. Entón aquí tómanse unha licencia literaria ou cineasta para evocar o encontro do pai e do fillo que coincidiran en Rianxo, pero realmente ele estaba ali solo, enfrontado contra a peste. De feito, morreron moitos médicos da peste. Creo que ese é o único dato que é unha licencia que teñades. E agora contesto que vos queira. Moitas grazas, Miguel Anxo, moitísimas grazas. Pois, de feito, ibache preguntar eu, porque sepas pola pianista, e se teño ocasión, vou intentar preguntar un pouco máis. E tamén o tema das licencias e o tema que dixecho ao final de iso que nos comentabas, que nos leva a familia. Non sei se temos preguntas, se non vamos tirar do cordel aquí, non pasa nada, pero non sei se alguén ten un comentario, pregunta, cuestión para Miguel Anxo. Xefe. Pois non conocemos de nada. Non, para nada. Escoitaseme, non? Sí. Moi ben. Hai dereito, perdón, porque estades aí, sí que como na tele podemos ir currículo, que país está. Sí, bueno, se non se escoita de CDO e collemos os micros, sí? Aproveitando que está aquí probablemente o máximo experto en Castelao, sabendo que Castelao estivo en Barcelona, claro, nós que vivimos aquí non temos moita constancia de, sabemos que eso existiu, pero parece ser que estivo no Centro Galego de Barcelona, pero tamén parece ser que non hai rexistros explícitos da súa presencia ali mesmo no Centro Galego. Entón, gostaríame saber que sabe vostede deste tema, non? Castelao era un home de 1,80 m, un pouco encorvado, moi simpático, moi agradable, moi seductor, con moito enxeño, a xente tiñalle grande estima e era un grande seductor. El ten fascinación por Cataluña. El ten fascinación por Cataluña e consigue que sexa, como tiña, era moi popular, cando ten lugar a República, ele é escollido como deputado nacionalista, que hai 3 deputados nacionalistas galegos nas Cortes do 31. El xa tiña antes contacto co nacionalismo catalán, porque xa viñeran no ano 18, esas irmandades da Fala xa estuveran en Cataluña e había xa uns contactos co nacionalismo catalán. Casi moi poucos co vasco son moi raras as relacións, pero cos cataláns sí que viñeron aquí uns grupos nacionalistas e quedaran fascinados por Cataluña, porque os avances que tiña Cataluña desde que xa tiña a mancomunidade eran inmensos, mentres que en Galicia non tiña nada, solamente era un nacionalismo literario, case sin poder, non manter recursos, non teñen burguesía, non teñen os cregos a favor do galego. Dicir, o caso do galego sempre é un caso de moi escasos recursos económicos e sobre todo de poder, non? Como vedes aí, o poder o que está é a fastidiar a Castelao e todas as persoas que teñen que ver con eso. Entón, Castelao ten unha relación moi boa con Cataluña, e cando é escollido deputado, porque é un home moi popular, porque facía eses debuxiños que se publicaban na prensa, é un home moi popular, e sale xunto con Otero Pedallo deputado. Entón, el volve a contactar cos grupos cataláns, e tamén cos grupos vascos, e hai un momento en que dende Cataluña, no ano 32, 33, non estou seguro, é invitado a que veña a Cataluña a vir aquí. Entón recíbeno aquí, vai a comer ao León de Oro ou algo así, recíbeo antes estivera a Cambó aquí, e recibe o presidente da Generalitat, e máis ou menos o presidente da Generalitat dille: pelexa polo Estatuto de Autonomía e fai trampa. É dicir, era tan elevado o requisito para que poderan conseguir un estatuto de autonomía naquel período, que pedían unha votación excesiva. Entonces dille: nós casi fixemos trampa, vos tamén sedes espabilados, non seades moi legalistas, que o importante é que consigades o estatuto. Entonces ele vai alá, faise a campaña do estatuto, e o estatuto é aprobado por maioría o 28 de xuño de 36, porque antes intentan aprobar no 33, pero non hai un cambio de goberno de Azaña, entra xa a CEDA, o que se chama
a Confederación de Dereitas Autónomas, que van a loitar contra o Estatuto, contra os avances da República, e iso vai facer que todo se paralice. Entón, en 1936, coa Fronte Popular, o Partido Galeguista integrase na Fronte Popular e Castelao volve a ser elixido por segunda vez deputado. Pero cando ven a entregar o Estatuto de Autonomía a Madrid no ano 15 de xullo, xa estaba programado o golpe de Estado. O golpe de Estado estaba programado, non foi unha casualidade, xa había varias tentativas de dar un golpe de Estado para evitar que a República seguise avanzando con esas ideas de democracia e de progreso. Entón, ele entrega o Estatuto nas Cortes, tanto ao presidente das Cortes como ao presidente do Estado, que naquele momento era Manuel Azaña, e ten lugar o golpe de Estado. Ao ter o golpe de Estado, el quedase en Madrid, e xa se queda, unha vez que se queda en Madrid, xa se pon ao servicio da República. Entón vai usar a arte que mellor ten, que son eses dibuixos de guerra, para servir a República. E ao pouco ven a Barcelona, e aquí xa descubre que hai un grupo de defensa da República, empeza a dar unhas conferencias, copia o modelo que hai aquí, leva a Madrid, entón xa se vai creando esas brigadas galegas que axudan á defensa da República, porque había galegos, pero tamén había galegos que foran ali a Madrid a facer a sega, moitos segadores que van ali, entón aproveita toda esa xente para crear esas asociacións de defensa da República. Entón, o modelo catalán servíalle, o modelo de inspiración de Cataluña era un modelo moi importante, e despois, cando a República xa ve que é un gran avance porque conseguiron o apoio do fascismo italiano e de Alemanha para atacar Madrid, xa vían a Madrid perdido, e cando se desprazan a Valencia, ele empeza a fazer os seus dibuixos de guerra, e despois, unha vez que está en Valencia, avanzan cara a Cataluña. Entón, el volve a convivir en Cataluña, está aquí, ten frecuencia, e iso está contado na miña biografía por extenso, ou que é por capítulos, entón falase desa relación que tiña cos cataláns. Pero ao mesmo tempo, como tamén os vascos van perdendo a guerra e se concentran aquí, hai un proxecto que é o que se chama Galeuzca, que é Galicia, Euskadi e Cataluña, e volve a haber outra esa relación cos cataláns, e mesmo aquí a Generalitat axudalle a publicar unha revista en galega que se chamaba Nova Galiza, onde salen dibuxos e textos dele. É dicir, a relación de Castelao con Cataluña é entrañable, e mesmo despois, cando ele xa marcha pro exilio e está en Argentina, a relación de Galeuzca cos catalanes e cos vascos tamén eran moi entrañables. Aí é cando volve a entenderse con Irujo e cos vascos, e el usa os recursos dos cataláns e os vascos para defender o Estatuto de Autonomía, que ao final consigue que se aprobe nas Cortes de México o 9 de novembro de 1945. A cordialidade para esa España plurinacional, para esa España de defender as linguas e as culturas, desa España confederal, onde haxa un trato de igual a igual das distintas culturas, é o gran proxecto que vai facer Castelao nun libro que se chama Sempre en Galiza. Para el, Cataluña era casi algo como entrañable e algo admirable, e sigue sendo para nós algo admirable. Moitas grazas, moi ben. Alguna preguntiña máis por aí? Mira, yo sí. Lo leí en su tiempo, pero no me acuerdo. Cuando va a Valencia, sí. Que se traslada al Parlamento, sí. Él hace un discurso, pero no defiende la lengua gallega, defiende la catalana. No. Hay un discurso sobre el catalán. No, el fai un discurso. O problema é que ese texto que vemos que é do ano 31 é cando se está discutindo o problema de se a República ten que ser federal ou non, ou hai que aprobar unha nova Constitución. A nova Constitución é centralista, pero ao mesmo tempo algo de autonomía, non se avanza cara a unha liña federal. Entonces, a Cataluña xa danlle rapidamente unha especie de pregoberno, porque el xa estuvera na negociación, había que entenderse cos cataláns, non? Porque, como decía Unamuno, o problema catalán se conlleva, non ten solución. Entón, el vai intentar defender o uso do galego en Galicia, pero non lle aproban. Consíguese o uso do catalán en Cataluña, e el está a favor de ese uso, pero xa non ten que defender o catalán, porque o catalán, digamos, que ia moito máis avanzado, e o que era difícil era conseguir que os dereitos que tiñades os cataláns
o tuveran os galegos. El nese sentido, é unha información errónea. Estaba a favor, que xa non necesitaba apoiar. Bueno. Máis palabras por aí? Se ninguén ten palabras, eu farei unhas preguntas. Sí. Xa fixeche, eu quería falar contigo de comentarios que fixeche, porque te quería preguntar pola pianista. Non sei se fixeche que ibas a decir algo máis. Non, eu quería contar esas cosas, de que el realmente non chega a exercer de médico, porque el en 1914 ten por unha tuberculose un problema de vista que é unha corioretinite. Entón, eso facíalle que os ollos se fora creando unha especie de nube oscura e que non poidese ver. Entón, como ve que non pode exercer a medicina, nin pode ser pintor, é cando se presenta á praza de funcionario e acaba indo a Pontevedra. Entón, en Pontevedra é cando conoce un movimento que se chama as Irmandades da Fala, e máis tarde vais a integrar nun movimento que se chama o Seminario de Estudios Galegos, que é onde empezan a dibuixar as cosas de Galicia, porque a universidade era unha universidade en castelán, e era unha universidade que non atendía os temas galegos. Entonces, un grupo de intelectuales, copiando o modelo do Seminario de Estudios Cataláns, vai dicir: vamos a crear a nosa gramática, vamos a recoller a lingua, vamos a recoller as cantigas, vamos a recoller a arte popular, vamos a facer un inventario de Galicia. Entón, Castelao, como era dibuixante, dedicas a recoller algo importante para eles, que era ese mundo popular das cruces de pedra. Por eso el se dedica a facer ese dibuixo, porque era un bo dibuixante e era un bo etnógrafo. Entón, nese tempo que está en Pontevedra, hai unha pianista que se chama Fischer, que vai a cantar ali a Pontevedra, era unha cantante, e hai uns rumores de que Castelao pudo entenderse con esa rapaza. Por eso Mariano, que é o pai de Castelao, en un momento que dixo: é a pianista, que é unha insinuación que eu creo que é apócrifa, a que Castelao, que era moi católico, moi creente, un home moi íntegro coa súa actitude, pudera ter algún desliz fora do matrimonio, porque además tiña un fillo con problemas de saúde, e entón hai ese rumor que aí está metido para que non parezca tan santo. Pero Castelao era moi católico, non excesivamente católico como era Otero Pedrallo, como era Losada Dieguez, pero eu creo que é unha licencia literaria. O importante da película, que é o que trata de transmitir, é... A xente fala, non? A xente falaba tamén. Claro, quero dicir que o importante é que Castelao, a pesar da dor de que lle morre o fillo por un mal diagnóstico médico, morre dunha neumonía, pero non a saben tratar, el, aparte de que ten a ceguera en riba, que lle morre o fillo, e por encima é derrotado na guerra. Todo un proxecto democrático e progresista é derrotado polo fascismo e polas armas contra a democracia, e eses son, digamos, que as dores que leva Castelao. Entón, o apoio de Castelao é esa Virxinia que, a pesar de que ten que ir con el ao desterro, o apoio. Eu creo que é unha proposta femenina por parte da directora para ver como ese núcleo se mantivo a pesar da crueldade máis grande que pode padecer unha persona que é enterrar un fillo, non? Eu, como che quixera te preguntar tantas cousas, vexo que a xente non se lanza facemos unha cousa, eu pregúntoche, calquer persona levanta a man, interrumpimos, damos unha palabra. Pero agora dixeche varias cousas que che quería preguntar, porque eu tiña a intención de preguntalas. Unha é falas da religiosidade de Castelao. Non é baladí que na película non é exagerado, pero sí que vemos claramente, intencionalmente, que el non é o único personaxe, non é raro, porque Galicia nesa época, non? Pero hai un morto persínase, está na misa, tal. Obviamente, retrátase que, como mínimo, máis ou menos, unha persona crente. Tú dices moi crente. Como é esa religiosidade de Castelao? Que constancia temos? É que o problema de que a Igrexa Galega é a gran traidora de Galicia. A Igrexa Galega só lle temos un favor. Eu só lle temo un favor que lle vou agradecer infinitamente por todo o que fixo. Nunca apostou pola lingua galega, nunca apostou pola lingua dos pobres, sempre apostou pola lingua culta e saltou do latín ao castelán. Entonces, non podía sentirse especialmente a gusto con esa igrexa que o crego instruía en castelán, reprimía en castelán, e que é unha igrexa que vai ter moita presenza en Galicia, porque non é só que haxa cruceiros, senón que hai a propiedade da terra en Galicia foi a igrexa, a que adoutrinaba a igrexa, pero el como persoa tiña unha familia moi católica, as súas dúas irmáns que van ser solteiras van ser moi católicas, e van a impregnarlle eso. El foi de pequeniño axudante do crego, a igrexa estaba ao lado, eran moi devotos, entón eu creo que era unha crenza personal,
pero no fondo non podía estar contento con a igrexa que traizoaba aos pobres. E se algo caracteriza a Castelao é que era moi bo, moi generoso, moi bondadoso, acollía a xente, non lle cobraba a medicina, pagaba as medicinas. Entón, esa bondade é a que se traduce no pobo, porque o pobo di, cando lle van a atacar o hórreo do pai, non é que sexa un hórreo que teña máis valor ou non, sino que van a defender un home que dou a súa vida por defendendo eles. Entón, o que andan buscando é, cando encontran os canteiros, van a ir a aqueles sitios onde Castelao non traballou de médico, porque ali poden conseguir algún canteiro que se atreva a tirar o hórreo. E ao final non o consiguen porque se amontonan. E hai un momento que é unha parte un pouco aí máis difícil se cada pós, é que en Rianxo, cando había algún incendio, que era algo moi dramático, porque ia a perder, a xente berraba auga con caldeira, auga con caldeira, agua con caldero, agua con caldero. Entón a señora, cando ve que as autoridades van para a casa de Rianxo, di agua sin caldeiro, digo, caldeiro sin auga, que é o que di para avisar que a xente se amotinen e que lles axuden. Entón xa se quedan ali toda a noite e xa non son capaces de tirar, que é unha forma de alarma. A auga era para apagar un lume, ela non sabía como chamar a atención da xente, por iso di auga sen caldeira para a fincheira. Iso ainda se di, cando ve a policía, agua, iso dices, non sabía. Bueno, ali dicíase por iso. Sí. O Eto, espera. Por preguntar algo, non quero ser pesado, Non. pero si Castelao estuvera nestes tempos, permitiría que o Día Nacional de Galicia fora o Día de Santiago, sendo el católico? Buena pregunta. Non te quero liar. No, vamos a liar, hai que liar. É que pasamos o Día de Nacional de Galicia rezando na Catedral de Santiago. Se os catalanes non soportarían a Merced o 11 de setembro. Ai, que boa pregunta. Foi un desacerto. Foi un desacerto porque a tradición católica era tan grande en Galicia e necesitaban un referente que ao principio tiña un referente non moi adecuado, que era a morte dun mariscal que se chamaba Pedro Pardo de Cela. Este home é asasinado, é xustizado, cortanlle a cabeza na praza de Mondoñedo no século XV. O que pasa é que este é un home que tiña os seus intereses e defendía os seus intereses igual que os feudais, e os reis, para impartir xusticia, para usalo de exemplo, cortaronlle a cabeza ali. Entonces, os irmandiños, non? Sí, ten que ver con eso. Entón, usouse ese símbolo, pero non é un símbolo de Galicia, é un home que defendía os seus intereses como defendían todos os nobles. Estaban enfrontados entre sí, entonces aos reis católicos, para decir vamos dominar Galicia e vamos a cortarlle estes homes a cabeza que non se portan ben, que sirva de exemplo, cortouse. Entón eso usouse falsamente como unha referencia de que ese home loitaba por Galicia, polos intereses de Galicia. Non, loitaba polos intereses persoais seus como todos os nobres medievais, non? Esa é a referencia que tiñan, celebrábase en decembro. Entón, teñen que buscar unha data. En 1919, as Irmandades da Fala, a primeira reunión contra Leo XVIII, e na do 19 se acordan que hai que crear un día de Galicia. E como nese sector había un xesuíta moi poderoso que se chamaba Losada Dieguez, que estudiara nos xesuítas do País Vasco, impuxo o día de Santiago Apóstol. Unha equivocación mortal, porque non se pode celebrar o Día Nacional de Galicia o mesmo día que na Praza do Obradoiro se está celebrando o día do Apóstol Santiago, un home vinculado coa monarquía, un home de Santiago e cierra España, un home da intolerancia, un home contra o Islán, é dicir, un disparate. O patrón de España. O patrón de España, quer dicir que quixeron usar o mesmo elemento a ver se apagaban, pero non ten ningún sentido usar ese personaxe. Un erro que eu lamento. Pero cando entrou a democracia, agora eu creo que houve un debate de poñer o día, acordo meu, A verá, pero o problema é, eu creo que o día que hoxe temos que celebrar, eu mañán cando haxa un referendo e conte coa vosa votación, será o 28 de xuño porque é o día en que o pobo galego por maioría votou o Estatuto de Autonomía. É unha conquista de Castelao e de toda a súa xeración, do seu equipo. Entón eu creo que o día de Galicia é o 28 de xuño. Está moi cerca do 18, cuidado. É igual, pero o 28 de xuño é cando se aprobou o Estatuto, é o que ten o carácter simbólico. Pois sí. Para mí, sí.
E fai po tempo. Sí. Tamén haberán. Pero de Nova momento o Parlamento aprobou eso. Bueno, Eu neso son demócrata. vai. Moi ben. Sí, eu vouche facer, quero que te molles. Veña. Tú xa fixeche, xa me fastidiache porque xa dixeche que me chivaras antes o tema de que él nunca leva a muller e o fillo a No, unha é pandemia unha mortal. licencia que os saibades. É unha É pandemia... unha imprudencia que non cometería. Claro. Pero entón salvemos iso, non? Si Sí. queres, che parece ben? E eu preguntaríache, que te molles, que cousa que aparece na película, como biógrafo dirías que a máis licenciosa e a máis Esa. que non sería... Vale, pero digamos esta non. Bueno, esta, Esa. Pero non, vamos a lichetar a cousa que sería que tú dirías que menos che encaixa e para non acabar con mal sabor de boca ese punto, algunha cousa quizáis que che sorprendera positivamente, de decir, captaron isto ou isto me sorprendeu. Bueno, tú estuveches asesorando, tú xa sabías o que había, claro. Eu Pero que digas- deño os meus consellos, pero non quer decir que me xeran caso. Bueno, pero entón, unha cousa que digas tú, isto no, e unha cousa que digas tú, isto sí, sin entrar en... En xeral, a idea da... Unha cosa que temos que aprender é, primeiro, que sodes moi listos. Ve destino todos os días. Estou seguro que cando marchedes para aquí, ou en algunha antena, ou en algunha plataforma, ides ver unha película. Estades moi formados. Non é o mismo facer, se tuviéramos que facer unha casa, non todo o mundo somos arquitectos, non temos de arquitectura. Se tuviéramos que facer unha ponte, ou tuviéramos que facer unha nova estrada, daí sí que non sabemos nada. Pero de cine sabedes moito, porque vedes películas e sabedes se está ben a música, se está ben a fotografía, se está ben a imaxe, se o actor actúa ben, se está ben o relato, se hai ritmo. Estádelos todos os días vendo cine, sabedes demasiado cine. Polo cal, facer unha película é peligrosísimo, porque sodes todos os máximos expertos que eu coñezo. Non, a xente ao mellor non é competente analizando unha fórmula matemática, unha fórmula química, ou a xente saberá valorar a comida, se está rica ou non, ou un baile, pero unha película sí que sabedes demais. Polo cal, facer unha película é un risco, porque pode dicir, está mal de ritmo, ou non actúa ben, ou faltalle, meteríalle esta cosa. Polo cal, eu creo que expoñer unha película a tanta xente con tanto coñecemento non deixa de ser un risco. Pero eu creo que a autora, que é unha muller, opta por unha idea, hai unha relación entre Virxinia e Castelao, estamos no tempo da valoración dos afectos, de valorar o feminismo, a importancia que tuvo unha muller detrás de Castelao. Entón eu creo que esa idea de reforzar a idea de emoción, de afectividade, e ao mesmo tempo como Castelao é capaz de dar a súa vida para axudar os veciños, e como os veciños lle axudan simbólicamente nesa especie de motín ou de enfrontamento, son dous elementos que ela usou, pero na vida de Castelao habría moitos máis que podían ter resonancia. Moita xente dirá, pois que pena que non falar cando se plebiscita o estatuto, ou cando viaxa a Cataluña, ou cando está en Moscova, ou cando está en Nova York. É dicir, as películas eu creo que teñen que nacer todas da hora, porque esta é a primeira semente, o primer grau de todas as películas que están pendentes de facer. Quer dicir que Castelao é inabarcable nese sentido, pero hai que buscar algún elemento que axude a contarnos algo, ou que nos disculpe para poder falar del. Pero o importante é que a película chame e que a xente se achegue a unha persona que en Galicia foi excepcional, xunto con Rosalía de Castro, porque foi moi valente. Moitas gracias. Anxo, tiño... Acabaches agora de responder. Esta vai ser a última pregunta, porque veixo aquí estamos xa fora de tempo. Xepe, podrías consultar isto, que vamos. Negocia aí. Sí, porque tamén teño unha pregunta máis. Non, eu teño todo o tempo, vim de Galicia por vos. Que digo cine. Ti que estás aí na película esta, que sales aí como parte do que traballache, que sabes, que coñeces a xente, a directora e tal, pola estrena que foi o outro día que estrenamos a película, a xente que saliu, a todo o mundo lle sopulla pouco. Todo o mundo que dou aquí, isto hai que facer unha triloxía. Claro. Isto aquí hai unha segunda parte, empezamos hai un antes de nós, falta un nós e despois de nós, ou algo así. Quero dicir, entonces a xente é moi lista, xa vos lo dixo. Entón digo eu, ti que coñeces o director, a directora, os guionistas, estáse traballando ou pensas en eso? Eu dixenllos agora, agradeciños os da distribuidora, e dixo, a xente está dicindo que queren máis.
E contestaron os da distribuidora e dixou, están nolo dicindo moitos, igual vos facemos caso. Imos por partes. As películas teñen un defecto para min, é que son carísimas, porque é unha empresa, non é facer un guión, non é escribir unha novela, non é facer un relato, non é facer un poema, que eso tamén é laborioso e leva tempo. Pero as películas son costosísimas, eu non sei o custo desta película, pero calquera cosa que queras facer vaise a millóns, entonces necesitas financiación, necesitas apoio económico, e sin apoio económico non é posible, mesmo facer unha obra de teatro. Entonces, supoño que o esforzo tanto da produtora como da directora é implicar a sociedade galega, as institucións galegas, para que lle digan, Diputación, dame unha axuda económica, xa vedes como era a Diputación de antes, agora o mellor xa é moito mellor, Concello, axudádeme, pero hai moita xente que non quere gastar ou investir en cultura, non quere crear eses elementos simbólicos que necesitamos, entón, se non hai detrás un apoio económico, por moito que vos pidades que se fagan películas, non se van a facer, porque o que ten que haber é un éxito por parte da sociedade e que diga, pois foi unha película que non foi que tuvo déficit, que foi rendible, que tuvo éxito, entón eso pode axudar a outras persoas a que apoyen. Pero tedes que ter en conta que en Galicia moitas institucións non son capaces de ver que hai que defender o que nos é propio, o que é exportable, o que é digno, o que nos orgullece, e moitas veces pois están en mans de unhas persoas que teñen outras ideas totalmente diferentes e que a democracia os puxo aí e que temos que respetar, e eles deciden con eses cartos públicos se gastan ou non. Entón eu creo que investir en cultura é o máis grande que pode facer unha nación, e o que hai que pedir é que eses cartos que ás veces se malgastan, pois que se gasten eses proxectos e que se sigan facendo cousas. Entón, sin boa financiación non é posible facer películas. Xepe tiña unha pregunta, creo. Se non hai ninguna outra. Creo que non había. Pois, seguindo un pouco a liña que abriu Suso antes, sobre o Día de Galiza, claro, a figura de Castelao é unha figura simbólica, é un mito dentro da cultura galega, todo o mundo coñece Castelao, ninguén fala en contra de Castelao, pero igual que un mito e un símbolo, tamén hai un descoñecemento do que era realmente Castelao. Moitas veces vense homenaxes, reivindicacións da figura de Castelao, destacando a súa dimensión cultural como escritor, como ilustrador, o que tamén serve de algún xeito para ocultar a súa dimensión política, que probablemente é o que explica a súa vida, é loitar por a construcción dun país, por a construción dunha nación. Totalmente. E a mí gostaría de saber que opina vostede dese tema. Pois, acertaches. Que lle fan homenaxes. Acertaches na tua definición. Esta película sale en parte desa tese de doutoramento que eu fixen. Eu dediquei a Castelao 20 anos de investigación. Por qué? Porque era un Castelao ocultado, parcelado, que non era coñecido. Entón, hai Rúa Castelao, hai Praza Castelao, hai Instituto Castelao, hai todo Castelao. Pero, dixen eu, é unha pena que unha persoa sexa querida e estimada por o povo, pero realmente non saiba quen é. Entón, vou facer unha obra para que todo o mundo se poda chegar a él e poda acercarse e despois descubrir ese personaxe. Pero, o meu fracaso é que eu son quen de facer unha tese e que pasarse por un tribunal e conseguir que unha editorial publicase 3 grosos tomos a vida de Castelao, pero é importante que as persoas de outra maneira fagan obras sobre Castelao nas novas linguaxes. Por iso é importante que haxa documentais de Castelao que non hai, que haxa banda deseñada contando cosas de Castelao, que haxa cancións falando de Castelao, que haxa novas obras de teatro que falen de, decir, a linguaxe para chegar á cidadanía ten que ser o mismo a linguaxe que usou a Iglesia. A Iglesia usou o sermón, pero tamén usou os elementos gráficos, as pinturas, a catequese, todos os elementos que sexan para falar e achegarse a unha persona teñen que dialogar cos novos soportes. Entonces, que isto este aquí, que mañan este nunha plataforma cinematográfica ou calquera outra é importante. Solo escribir de unha persoa non é suficiente, é unha base para que se fagan películas, pero non é a maneira de achegarse, porque a cidadanía agora quere
novos soportes, novas linguaxes, e temos que usalas. Esas son as linguaxes que son necesarias para que Castelao chegue a todos. De todas maneiras, Castelao é querido polo povo galego porque é querido como Rosalía. Pero leen todo o mundo a Rosalía. Probablemente Rosalía foi máis coñecida cos poemas que lle cantou Amancio Prada e outros que Lida. Entonces, os coros, as músicas axudaron a divulgar moito máis a figura de Rosalía que a de Castelao, non? En todo este sentido, calquera axuda, calquera cousa que se faga, debates, eu vin aquí a unhas xornadas da universidade, vai haber unha conferencia aquí en Barcelona o día 29, que é dicir que todo hai que seguir predicando, porque a Iglesia leva toda a vida dicíndonos que Moisés foi o que fixo unha barca, non? Con animales, non? O que? Non é. Ves como sabedes todo? Por que? Porque todos os días, todos nas catequeses, recordando a Noé, os animales, e despois por encima ven Hollywood, fai unha película, e todo o mundo sabedes que Moisés foi o que fixo a barca, non? É moi importante educar e ter elementos para que a cidadanía se informe. E é necesario recordalas, con ritos, con actos, con cerimonias, porque senón, pois Castelao é unha rúa que ten en moitos sitios de Galicia. Moi ben esas rúas. Ves, por exemplo, aquí en Cataluña ten unha praza. Sí. Que ten un busto, hai que decirlo, que non o teñen todas as... Pero non é abondo. Certo. Sí, bueno, creo que temos que ir pechando polo horario. Non sei se hai algo que non queiras deixar sin decir. O que quero decir é... Pero perdona, vou te interrumpir antes do que digas, porque quería recalcar iso que dixeche, de que o xoves vamos ter unha conferencia túa en presentación dos últimos 3 tomos da biografía que dixeche de Castelao, como decíamos, máis de 3.000 páxinas, despois de 20 anos de investigación de Castelao. Corríxeme se me equivoco, Ateneu Roig. Sí. 7 da tarde, Ateneu Roig, aquí no barrio de Gracia, sede da CAB. Torrent de Midale 34. Torrent de Midale 34, Ateneu Roig, sede da Asamblea Cultural Galega de Barcelona. Vamos contar contigo, que vamos. Pois eu acabo dicindo que si somos galegos, alguén nos enseñou a ser galegos a Rosalía e a Castelao, porque temos uns dignos representantes. Pero teño que dicir que para os que vimos de fora, Cataluña para nós sigue sendo un faro, sigue sendo unha referencia, e non cexedes, non vos rindades, porque vos necesitamos. Moitas gracias. Moitas gracias.